Comenzo o pleno do día 13 de marzo do 24. Co orden de día de lectura e aprobación se procede da acta do pleno extraordinario da sesión anterior. Algúna alegación ou algún comentario á acta? Ningún, entendemos entonces aprobada por unanimidade. Empezamos co segundo punto do orden do día, que é unha modificación orzamentaria, a modificación número 1, ano 2024, crédito extraordinario. É simplemente, se viran o expediente, modificar partidas presupuestarias con cargo remanente de crédito para poder afrontar partidas que excederon de gasto no ano pasado, fenoso esencialmente, que a máis temos ese problema, e aproveitamos o remanente, como depois os comentarei, de crédito para facer unha modificación orzamentaria por importe de 54.484,18 céntimos. No anexo vai a relación das partidas, está o informe de secretaría, o informe de intervención, e o único que se fai é quitar desa partida para incrementar nas partidas correspondientes e poder ter capacidade para poder pagar, aunque teñamos diñeiro, non podemos pagar certas facturas por falta de partida presupuestaria. E nada, pois o que ustedes consideren. Alguna pregunta ou alguna intervención? Pois nada, entón sometemos a votación. Votos a favor, que son 5, votos en contra, son 3. Perfecto. Feito isto, informe de secretaría, modificación presupuestaria, propuesta. Por outro lado, terceiro é reconocimiento extrajudicial de crédito, primeiro do ano 2024, de facturas pendientes de pago do ano 2023, insisto por o mismo, por falta de partida presupuestaria. Se ben é certo que cerramos o ano con diñeiro na cuenta do banco, non podíamos pagar certas facturas por non ter partida. Non se pode facer, podes ter diñeiro, pero como coñecerán da contabilidade pública, sin partida presupuestaria non se pode facer tales pagos. Entón, facemos un reconocimiento extrajudicial de crédito por o mesmo importe da modificación que fixemos antes, por o mesmo importe de 54.484,18 céntimos, que coinciden o céntimo, as facturas pendientes de pago do ano 2023, que se liquidarán unha vez publicado no boletín. Este acordo, se é que chegamos el, pois, publicarase e procederemos ao seu pago inmediato, posto que dispoñemos de tesorería liquidando o Concello. É unha operación que vamos tirar do remanente de tesorería que temos do ano 2023, que suma, como lle direi despois, 198.566 euros con un céntimo. Estamos no mesmo. Se teñen algún, está informe de secretaría, informe de intervención conforme a legalidade e memoria da alcaldía, no sentido que lles acabo de explicar. Se teñen algún comentario ou alguna sugerencia, pois se non, sometemos a votación. Pois sometemos a votación a un mayoritariamente, como lles digo, 33.889,60 céntimos son de Fenosa, que cobrará. Nós temos a costumbre sana, desde hai moitos anos, de pagarlle a Fenosa 2 veces ao ano, en xaneiro e en julio, o cual pagaremos este ano, en vez de en xaneiro, pagámoslle en marzo, 33.000 euros que se lle deudan ahora mismo e que irían contra esta partida. Sometemos a votación, entonces, votos a favor que son 5, votos en contra que son 3, abstencións ninguna. Cuarto punto da orden do día, que é concesión de augas soterradas para abastecemento na localidade de Retorta no término municipal de Laza e ratificación do acordo de solicitude. Hai como un ano que lle solicitamos á Confederación Hidrográfica do Douro unha concesión de augas para a legalización da traída de auga de Retorta e a construción de un pozo e sacar augas subterráneas no entorno do depósito de Retorta, onde, bueno, hai proxecto técnico e tal. A Confederación contestou-nos moi amablemente no seu momento que o proceso medio destas legalizacións
duraba 18 meses. Antes non esperáramos unha resposta co cual tuvemos que ademais reordenar unha subvención de 80.000 euros que había para tal finalidade e destinala ao plan de aforro de augas de Pueblo de Retorto, onde se vai facer a obra ahora tamén. Pero ahora pediunos nun oficio que nos acaba de remitir a Confederación Hidrográfica que esa solicitud que fixemos que ten que estar ratificada por o Pleno do Concello. Por tanto, é simplemente someter a ratificación do Pleno do actual, do de hoxe, ratificar o acordo de solicitude da concesión dun aproveitamento de augas soterradas para abastecemento na localidade de Retorta no término municipal de Laza. Segundo, dar traslado do presente acordo ao organismo competente da Confederación Hidrográfica do Douro. Un requisito formal dun proxecto que xa está en proceso e que esperemos que acabe ben, que fagamos este requisito que nos pediu, un requerimento de subsanación da solicitud. Alguna aclaración, sugerencia? Sometemos a votación, que son votos a favor por unanimidade. Quinto, que é un convenio de colaboración suscrito entre o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar e o Concello de Laza para o desenvolvemento do programa Xantar na Casa no Concello de Laza, solicitud e proposta de adhesión. Trátase de un convenio tipo que ten dúas fases. Unha é a primeira, acordar a solicitud de integración nese consorcio. Para o asunto despachei co gerente do Consorcio de Servicios de Igualdade e a través do que se firmaría, volveríamos a traer este pleno. Ahora faríamos a solicitud de haber acuerdo, mandaríamos a idea, a documentación ao consorcio e despois, unha vez que nos envíe o convenio tipo, do cual temos un modelo que poden consultar, o consorcio firmaría un convenio co Concello que habría que volver a acordar en outro pleno. O custo máximo deste servicio de xantar sería de 7,50 euros no momento de asinatura deste convenio, si ben na actualidade a empresa concesionaria do custo do servicio de xantar na casa é de 6,60 por persona e día. Atendendo o precio resultante da adxudicación do servicio, desta cantidade a persona beneficiaria achegará o 26,67%. O Concello achegará o 26,67% e o Consorcio Galego o 46,66%. É dicir, un veciño viría pagando por xantar, por a comida, 1,76 € aproximadamente día, como non sei se conocen como é o funcionamiento. Personal da empresa concesionaria de catering suele vir á casa, se o usuario non ten nevera ou non ten microondas, instálase e se lle suministra comida semanalmente, comida desta que lle chaman ahora de cuarta generación, precociñada e que só ten que quentar nun microondas. E o tema é, este servicio sería a través dos servicios sociales municipales e co informe médico correspondiente, posiblemente, se fai falta, eu recomendo ao médico, como é habitual neste doctor, de endocrino, para que as dietas sean axustadas á dieta de cada persona, cual creo que é un gran beneficio, e por 1,76 € desde logo día, o Concello estaría pagando ao final uns 26 euros diarios, no suposto de que pudera haber no entorno do que estudiamos uns 15, entre 15 e 20 usuarios. Creo que é unha boa solución para a xente, é unha forma de, primeiro, ter un control das persoas que participan dentro do servicio, posto que van a ter garantizada unha visita semanal. Temos hoxe pueblos e aldeas que, como a mí coñecerán, con 2 habitantes, con 3, durante a época invernal, sobre todo, bastantes problemas de soidade, e creo que con isto resolveríamos. Dentro do convenio tamén está do seguimento do programa, as persoas que visitan os pacientes, os usuarios, remitirán ao Concello mensualmente aos servicios sociales un informe da situación na que ven a persona, calquera achaque, calquera inconveniente ou que sea, co cual é un seguimento importante, non só todo xa no ámbito da comida, sino no ámbito de control, paliar un pouquiño a soidade que en algunhas aldeas, a verdade que non sei, de inverno é duro a veces estar. Alguna sugerencia ou pregunta? A ver, eu quería decir que, nos votamos que sí, aínda que non o vemos, porque xa se fixera un programa piloto gratuito e non funcionara moi ben, pero a ver, que por intentalo, que non sexa. Non, funcionar. O que pasa é que cando parou de ser gratuito borraron os que tiñan que pagar. Mientras foi gratuito había usuarios. Neste momento hai demanda, constan os demanda dentro dos servicios. E que a última persona que o estuvo usando foi a Carmen Conserje, conocerá. A verdade, hasta o último momento, perfectamente. Non estábamos no convenio, era un tema diferente. Pero, funciona ben e o tema é de bastante calidad.
Pois nada, votámoslo votos a favor, que son por unanimidade tamén. Moitas gracias. E agora toca parte de control, que é dación de contas da liquidación do orzamento do ano 2023. Feitos os informes de Secretaría de Intervención, que, bueno, agradezco a súa axilidade, pois moitos ainda están preparando, pois nada, poden acudir aos informes tanto de Secretaría como de Intervención e en resumen, por non leerlles todos os folios que hai unha chapa de números, o resultado presupuestario do ano 2023 foi de dereitos reconocidos netos por parte do Concello 2.040.000 euros, 2.040.944,42 céntimos, obligacións reconocidas netas 2.089.506,03. De aí tiñamos un remanente de tesorería, os axustes de créditos gastados do remanente de tesorería general son 311.884,79, o cual, despois dos axustes, non hai ningunha desviación negativa do exercicio, ningunha desviación positiva do exercicio. Resultado do presupuesto axustado a 31 de diciembre de 2023, máis en positivo 263.286,18 céntimos. Tras todos estes números que fan de sumas de A, B e C con diferentes conceptos, quedan pendientes de cobro no momento, estamos falando a 31 de diciembre, 435.000 euros, sean subvencións, sean impuestos, todo está pendiente. En ese momento tiñamos fondos líquidos en tesorería, é dicir, diñeiro no banco, 294.449,25, obligacións pendientes de pago 390.000, a diferencia 435.000 pendiente de cobro, máis 294.000 que había no banco, pois estamos falando de sobre uns 730.000 euros e pendientes de pago 390.000. Partidas pendientes de aplicación 139.000, o cual fai a diferencia entre 730.000 e 478.000, 279.000 euros de dudoso cobro tamén. E o exceso de financiación afectada non hai, remanente de tesorería para gastos generales, é dicir, de onde tiramos antes nas partidas que lle comentara, o remanente de tesorería deste Concello a 31 de diciembre de 2023 cerrado o exercicio presupuestario por intervención de 198.566,01 céntimos en positivo. Cualquier aclaración, posiblemente ya poida facer mellor a interventora, pero se teñen algo que necesiten, que va a súa disposición. É simplemente dar conta. Entonces, dar conta dos decretos da alcaldía desde o 11 de 1 de 2024 hasta o 8 de 3 de 2024, entendo que ellos facilitaron, como no resto das ocasións, algunha aclaración ou algún que queiran ou que consideren, se non dámonos por enterados. Mocións presentadas polos grupos políticos municipales no seu caso, en principio non hai ninguna. Asuntos de urxencia tampouco temos, e ruegos e preguntas. Teño preguntas presentadas por escrito por don Juan Ramón Álvarez. 3 preguntas. Unha é se, dado o aspecto que presenta o chamado actualmente territorio feiticeito, considérase vostede responsable de ter gastado casi 1 millón de euros en unha construción que nunca foi aperturada? É verdade que as modificacións que vostede executou non se adaptaron ao proxecto orixinal? E como se negociou a compra das fincas? A ver, hai 3 aspectos que vexo que desconozo o expediente. Non tuve acceso a ele, solicitei no xoves e ainda non tuve acceso a ele. É que é un expediente que son varios, non é un, é complexo e é un que está sin digitalizar, por tanto, eu sei cóstame que a Secretaría de Feito ten parte del para entregarlo, pero bueno, hai que refollar nos archivos que é un expediente bastante atrasado, hai bastantes anos desta aventura. Primeiro, non me considero responsable en absoluto, posto que nin concedín a subvención, nin a paguei, nin a gestionei. Isto é unha subvención a unha empresa privada, como outras moitas, para unha finalidade, un proxecto que por moitas razóns, é unha delas que acabou de colmatar a pandemia, foi fallido. Entón, por tanto, depois hai que aclarar algo. A parte que a Administración puxo, a Dirección Xeral de Turismo neste proxecto, que o que puxo a Administración son 290.000 euros.
a cifra de 1 millón, ou de casi 1 millón, desde 1 euro a casi 1 millón, pero de 290.000 a 1 millón hai moito cantar. Entón, quero dicir, nin é 1 millón de euros, pese a que a prensa sacara esa información, para nada. Eu, nese momento, era alcalde, o proxecto preséntase, concursan, gánano, conceden unha subvención, e o que lamento que fracasara, e espero que en algún día se retome. Sigo con esa esperanza. Me dixen, depende, pero sigo con ele. É verdade que as modificacións que vostede executou non se adaptaron ao proxecto original. Nós non fixemos ninguna modificación. O Concello, o edificio que está aí non ten nada que ver, nin é propietario del, nin é do Concello, nin ten nada que ver. Está construído sobre fincas privadas, por unha empresa privada, e non hai, o Concello non é nin dueño, nin señor dese edificio. Nos demos unha licencia municipal no seu día, non tuvo máis, vamos, nós non temos nada que ver con isso. Por iso que nós non fixemos ningunha adaptación do proxecto original, para nada. Eu recordo cando era a idea original de facer un tema de 1 millón e pico de euros, que acabou en 291 cos recortes do plan de turismo, pero o Concello aí non ten nada que ver na execución dos proxectos. É como se negociaron a compra das fincas. Os particulares compraron a particulares a un precio pactado. Eu apoiei esa idea porque tiña interés que o proxecto se fixera, e o Concello comprou unhas que non están dentro do que é o recinto do edificio, senón é ao largo do río, a previsión no seu día de se o proxecto iba dentro fazer unha área recreativa, e esas compramos desde o Concello a particulares, cunha peritación que se desarrollou, se non me equivoco, en 1,82 € metro cuadrado. Unha compra aceptable, con todas as bendicións. O Concello comprou que, aparte, compramos un dos muiños, os outros non nos podemos comprar porque sabemos de quen son, de conocimiento, pero en catastro figuran a nombre da Comunidade de Montes. Entón, nós non podemos comprar algo que todos saben que son porque eran particulares, e constan no catastro do Marqués da Ensenada, nos poucos casos de lá. Nós compramos un muiño que estaba de un particular, que era da familia, precisamente da Carmen Conserta, e compramos fincas a precio de tasación, e insisto, como compraron os privados, a 1,82 € ou 86, non recordo exactamente. Feita esa aclaración, paso á seguinte pregunta, que é... Poderei ver o expediente, entón? Sí, sí. Eu tampouco podo rebatir nada sin ver o expediente, lógicamente. Vostede fala como se fose un libro aberto. Non, eu estou explicando, usted ahora ver o expediente. Eu desde o principio fui moi... Eu sin papéis e sin documentacións, eu non vou opinar. Perfecto. Estas son as preguntas que todo o mundo lanza sempre a mesma pregunta. Que pasou con eso? Estas alturas... Lógicamente, o cartel que vostede dice 200 e pico mil euros, o cartel que temos ali na entrada ao Parque Feiticeiro, non pon esa cantidade que vostede dice, é unha cantidade moito máis amplia, sí, no, 420 e pico mil euros. Pode dicir... Simplemente no cartel. Sí, eso vai no ver. Vostede dice que non, que foi... Non, no expediente, vamos a decir, hai que diferenciar o que é a parte que puxa a administración pública da parte dun particular. Hai unha empresa particular, que pode dicir, eu estuve vendo o expediente porque están preparando para entregarlos, porque son varios tochos. O proxecto do edificio en seu día que a empresa fixo son 555.000. Pero é dela, da empresa, non é da subvención, eso non o puxo a administración. Eso é nós, eu non son quen para decir unha empresa en que gasta os seus cuartos nin como. O que é a subvención, estou dicindo que é, que pode comprobar en cualquier momento, está aí no expediente. No expediente. Pero bueno, eso xa digo, están xuntando a documentación para entregarlle. Referente a isto, vamos a ver, só por curiosidade, houve dúas persoas contratadas facendo tarefas de desbroce. Quen pagaba eses soldos? A empresa privada tamén? Eso da empresa, que tuveron aberto o campo de paintball, que cunha orden deste Concello, sendo don Jesús Blanco cando alcalde, ordenoulle cerrado. Despois recurriron, non é competencia do Concello cerrar unha actividade turística da Xunta, e recurriron, pode ver o expediente tamén, que está aí. De feito, foi nun momento que casi abandonaron xa de toda a idea. Estaban contratadas 3 personas, o sea, contratados por, non me acordo que nombre tiña, xa, pero bueno, en sí é pena parte que ten un tema este, Penaventura. Na siguiente dice, revisada a diversa documentación, consideramos que nos expliquen varios asuntos. Expediente 155/2023, contrato de servicios de asesoramento xurídico e asistencia en materia orzamentaria e contable. Representación en defensas e xuicio. Pois mira, un contrato con asesoría xurídica que temos desde o principio da legislatura xa da anterior, en todas as materias. Eu, cando cheguei a esta alcaldía, tuve que pagarlle a un bufete de abogados 23.000 euros de pleitos deste Concello. Recién chegado. Cheguei cando retomei outra vez a alcaldía,
paguei, que pode comprobar tamén un expediente, 23.000 euros a don Joaquín Mallo, contratado por don Jesús Blanco Conde para os pleitos que defendeu con o tema dos traballadores. A raíz deso, contratamos unha asesoría xurídica cun lote, os temas de seguros, somos como, digamos, se fora, como se chama isto, legalitas, non? Nós temos o mismo, unha empresa que nos entra todo o que teñamos de temas xudiciais, no Concello, sea do que sea, cualquier asesoramento xurídico. De feito, ahora mesmo estamos a establar un tema con maderistas, por tema de camiños, como quedan, os destrozos, vamos a empezar a facer reclamacións. Este bufete está dentro do seu contrato. E despois o que é o tema de contabilidade, que temos externalizado, nos contratamos eles tamén no mesmo lote, porque nos sale a precio mellor, como ten cualquier concello, Castrelo do Val, Verín ou cualquiera, non? Ten maior. Témolo todos externalizado, non? Entón, é eso precisamente. Mira, curiosamente, é que do día 20 algo deste mes, perdón, de xaneiro, tivemos unha das últimas sentencias, a CNT presentou no seu día unha denuncia contra o Concello de Laza por as bases de contratación do personal do servicio de emergencias, cando foi tal. Bueno, tuvo maior trascendencia, nos pasamos a denuncia presentada por a CNT no Xulgado Social o bufete de abogados, ahora en xaneiro, xa pasou bastante tempo, o procedimento ordinario do 59/2022, xa ven do ano 22 o tema, pois, nada, danos a razón ao Concello, que estimado que concurre tal, consideramos que a fallo, estimando que concurre en el recurrente Confederación Regional do Traballo de Galiza, da CNT, falta de legitimación activa, se desestima el recurso planteado por la misma. Con lo cual se comunique, poden ir ao recurso de apelación, que por que me costa dos abogados, non vai a ir. Este último xuicio, se celebráramos pagando, seguramente serían 3 ou 4.000 euros. E entra dentro deste tema. E despois pode explicar, vamos, expediente 134 de obras de mellora en camiños rurais. Como pode ser que as ofertas das 3 empresas que participan coincidan hasta o céntimo? Pois, é moi fácil. Nós non valoramos nas contratacións e nas ofertas as baixas de precio. E poñolle un exemplo moi sencillo. Cando eu me funda a alcaldía, había aquí un contrato de 118.000 euros de alumbrado público, que despois executou o goberno novo, que entrou. Estaba en fase de concurso, estaba concedida a subvención, sacaron a concurso e admitiron baixas. Colleu nunha empresa de Valencia que baixou 40.000 euros. 40.000. Pode ver o expediente. Adjudicoulle a corporación daquele momento, adjudicoulle a obra a esa empresa de Valencia, esa empresa subcontratoulle a outra empresa de Lugo, e esa empresa de Lugo acabou ya subcontratando a Roces. Mira as voltas que deu o tema despois de baixar 40.000 euros. Pasado o tempo, eu solicitei a subvención, veunos unha subvención para facer o alumbrado de Laza, esta da General, e non admitimos baixas, senón melloras. A empresa que fixeron a mellor oferta, tal, pois nos damos unha serie de melloras. Eu digo, naquele primeiro concurso tiña a idea de meter de melloras do Pereiro, Trez e o Santo. Decidiron que non, a baixa, a empresa foi a baixa, houve que devolverlle ao Ministerio a parte proporcional dos 40.000 euros da baixa. Nesta outra que lle explico, desta do alumbrado de Laza, metemos como mellora 26.000 euros, o alumbrado de Correchous. A empresa que o colleu a obra, por 118.000 euros, 140.000 euros, máis o alumbrado de Correchous de mellora. Cando facemos isto, as empresas que che veñen a cualquiera, esta era, non sei se era de camiño rural, debe ser a de tal, ou non admitir ninguna baixa, ninguna empresa che baixa nada, para qué? A mí o que me interesa son melloras, máis metros de obra, pases de auga, os que se estén planteando. É a única explicación que lle encontro. De feito, acabamos de facer outras 2 ou 3 ofertas de obras e van a cero. Temos a calle de Matamao estas por ali, a cero. É dicir, se nós unha empresa nunha obra nos baixa 1.000 euros, son 1.000 euros que temos que devolver da subvención. E a nós non nos beneficia en nada. Se a nós unha empresa nos fai obra por máis de 1.000 euros, que é o que a lo mellor pode pensar que pode baixar no precio, pois son 1.000 euros máis de obra que nos queda. Non ten, si, unha vez que se entra neste isto, creo que entendo que é por eso, tampouco as empresas ofertan o precio que queran, non cabe duda. Na Xunta de Goberno Local de 24 de noviembre... Eso foi un error de lectura de transcripción. Hai o da hora? Sí. Vale, perfecto, pois está aclarado, por miña parte. Por outra hora, e ainda outra máis. Somos coñecedores de que a comunidade de Montes fíxose coa propiedade de unha finca para a construción de unha residencia de maiores. Agora vostede está anunciando a construción de unha.
Solicita, pode explicarnos en primeiro lugar onde a vai a construir, xa ten vostede o presupuesto para a mesma e xa ten o compromiso firme de execución. Comente este asunto creo que xa veo ao pleno noutra ocasión. Disculpen, ando con catarro. Xa veo ao pleno noutra ocasión e comento yo mismo que comentei naquela ocasión. Nos o 20, eu reuníme ca Comunidade de Montes de Laza. Constame que compraron unha finca a bo precio, 125.000 euros máis gastos, da cual ten unha edificabilidade de 2.000 metros cuadrados e un problema para construir, claro. Entonces, bueno, pues parece ben, unha entidade privada pode facer o que teña. Eu reuníme con eles para explicarlle que salían unhas axudas da Xunta no ano 2022 e que o Concello tiña a posibilidade de optar a pedir unha axuda para construir unha residencia en Laza. A raíz de solicitar esa axuda, reuníme co presidente da Xunta, don Alberto Núñez Feijóo, naquel momento, un viernes de Entroido, recordo perfectamente, porque tiña cita para un lunes e camión para o viernes. Elevaba 3 asuntos que me interesaban: o arranxo da iglesia de Laza, a residencia de maiores, e era o que máis é desbloquear algún asunto que tiñamos aquí, como da nave que estamos reconstruindo. Entonces, cando cheguei da reunión, falei que a comunidade, dixo, mira, nos ímonos presentar isto, se queredes podemos tratar de chegar a algún acuerdo, coparticipar, Concello, comunidade, nada. E a contestación do noso miembro foi que o Concello, a comunidade de Montes, non quería nada. Bueno, perfecto, está aí, normal, xa que contei noutra ocasión. Entón, nós, o 20 de 4 de 2022, fixemos unha solicitud co correspondiente documentación justificando a construcción necesaria en Laza dunha residencia de maiores. O 20 de 4 desta era de fondos Next Generation e a solicitud había que dirigilo ao Consorcio Galego de Benestar e o proxecto serán financiados pola Unión Europea. Plan de recuperación, transición e resiliencia. Total, presentámola para ver como iba a ir o tema e houve 101 solicitudes, onde eu sei pasamos a criba a última que houve 21, e no día 31 de julio de 23 nós mandamos a solicitud, dixenlle, o 20 de 4 de 22. O 31 de julio de 23 pídesenos un requerimento para que aclaremos un tema económico, sobre todo de gestión e demais. Entre outras cousas, comunícasenos que tal, o ordenamento do plan, a aplicación dos criterios de prioridade previstos na cláusula 4 do Acordo de Colaboración asignado entre o Consorcio Servicios de Igualdade e Benestar e a Federación Galega de Municipios e Provincias para o desenvolvemento do Plan de Investimentos para a Construción, Reforma ou Ampliación de Equipamentos sociais públicos municipales, a solicitude presentada polo Concello de Laza foi preseleccionada para optar aos fondos europeos procedentes do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia. O obxecto da construción, mini-residencia, 74 plazas, importe total da actuación proxectada 1.452.000 euros, importe solicitado de subvención 1.200.000, importe máximo obxecto de financiamento a través do plan 1.200.000 euros dentro da preselección que se fixo dentro da Xunta de Galicia de 21 proxectos que a pouco chegaba o diñeiro do plan. Que ocorre? Unha vez feita esa preselección, claro, hai que aportar documentación de que podes facela, que tes financiación e tal. A partir de aí, estaba falando, isto foi no 31 de julio de 23. A partir de aí, había que buscarse as habichuelas para pôr 200, que era o porcentaje que nos pedían, 252.000 euros. O 15 de setiembre, estamos en julio de 2023, recibimos a comunicación da Diputación don Luis Menor Pérez, presidente da Diputación Provincial, acredita mediante este documento o compromiso de aportar ao Concello de Laza a cantidad de 252.000 euros para a construción dunha residencia de maiores con cargo a modificacións presupuestarias. Este compromiso será efectivo tras os trámites precedentes e a xustificación do gasto necesario e para que así conste así no presente en Ourense 15 de setiembre de 2023. Axuntamos esa documentación ao proxecto, é unha das cousas que nos pedían. Entón, a partir de aí, entre os que quedamos preseleccionados, comunícanos unha petición por parte de a Consellería a Dirección Xeral de Administración Local. O Consorcio pídenos que aportemos documentación, entre ela tiñamos que aportar unha documentación de que non había duplicidade no que íbamos a facer e que tiñamos capacidade
económico-financiera, que aí foi onde veo a gran criba. Todos os que tiñan deudas tamén, no que sei, todos os que tiñan deudas bancarias, os concellos, pincharon. E aí contestanos a Dirección Xeral de Administración Local, houve que pedirlle un informe para que nos autorizaran, porque a competencia de residencias na Comunidade Autónoma Galega é da Xunta. Entonces, a Consellería de Política Social e Xuventude, por medio da Dirección Xeral de Maiores, Atención Social, emite informe con data 21 de setembro do ano 2023, no que conclúe que, tendo en conta os recursos de estabilidade tal, non se daría unha duplicidade na execución da competencia. O Concello podría ejercer, porque aquí non se duplica porque a Xunta non ten residencia. Así mesmo, a Consellería de Facenda e Administración Pública no seu informe de data 6 de novembro do 2023 senala o seguinte: respecto da viabilidade económico-financiera da construción de residencia estaría garantida sempre que se materialicen as aportacións previstas de outras administracións públicas, é dicir, Deputación Provincial de Ourense, Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Deputación Provincial de Ourense, de tal forma que a aportación municipal para financiamento da obra é de 0 euros, non afectando así a sustentabilidade da facenda municipal. Respecto da prestación de servicio, non se deriva ningún gasto para o Concello, sempre que a fórmula prevista para esta prestación sexa de xestión indirecta. A vista do anterior e analizada a situación económico-financiera da entidade, pódese concluir que o exercicio da nova competencia neses términos non afectará a sustentabilidade financiera da entidade. En conclusión, a Consellería de Facenda e Administración Pública emite informe favorable sobre a sustentabilidade financiera do establecemento dun servicio de residencia de maiores no Concello de Laza, xa que logo, en consonancia cos informes sinalados, a Subdirección Xeral de Réxime Xurídico Local realiza a seguinte informe proposta favorable para a construción e explotación dunha residencia de maiores no Concello de Laza. Con todo isto, o día 10 do 11 do 2023, hai uns meses, segundo sinalado no informe proposta da Dirección Xeral de Administración Local, informo favorablemente a construción e explotación dunha residencia de maiores no Concello de Laza coas obrigas e condicións establecidos anteriormente. Eses son os documentos que hasta este momento nos foron pedindo, temos e cumplimos perfectamente. A ubicación desa residencia, onde vai a ser? Ahora llevo cando ademais un día vai fazer, ben, perfecto. Nos presentamos, pregúntame por o precio tamén, non? Nos presentamos unha memoria con unha memoria avanzada no que o custo de residencia é 1.452.000 euros. É un edificio en planta baixa, con 12 habitacións dobles, algunha habitación individual, comedores, cociñas, bueno, os sistemas con eles, poden velo. Tanto unha memoria anteproxecto para centros de persoas maiores do Concello de Laza. Eu establecí negociacións, creo que o saben, saliu na prensa, falámoslo neste pleno tamén, creo que xa nesta legislatura, non recordo, se foi agora, finalmente. Nos entablamos conversacións co Obispado de Ourense para comprar unha finca no entorno do Toural, que conocen, se non se sube para arriba, unha finca que é edificable, que ten 7.000 metros cuadrados edificables, ou para a residencia, nun aspecto que é unha finca que ten moi boas condicións, porque o entorno, mesmo entorno, o Concello xa ten 79.000 metros, onde está pabellón, pistas polideportivas, bueno, conocen como de min, o albergue de peregrinos, pista multideportiva, parque infantil, está en un entorno xa todo, e temos unha parcela que chega hasta a propia Plaza da Picota, prácticamente. Non sería ese entorno ampliado e construir a residencia dunha forma que é unha L que queda resguardada dos ventos do norte e ten o sol desde o naciente hasta o poniente todo o día. É o sitio, do meu punto de vista, mellor. Tuve en conversacións co ecónomo do Obispado, nos ofrecemos un precio de 35.000 euros, está no expediente, e temos unha reunión, se non me equivoco, o día 15. Eu, de feito, teño que falar con don Raúl mañá para confirmar sitio e hora, verémonos no Obispado, e o día 15 temos previsto manter viernes, ou se pode que den de Terra Santa dun viaxe, pois de ter unha reunión para perfilar os detalles da operación de compra. Pretendo que sea plurianual, pero, bueno, vou intentar pagar o máis pouco que poida e o máis lento que poida. Pero terei que cerrar, porque non hai que tratar. Entonces, o sitio que temos previsto é este. Se ben temos na recámara outro sitio, unha operación que podemos tamén utilizar. Tamén lle digo, se esa operación que ten a Comunidade de Montes estuverá ben, por se de acordo con este Concello,
e o terreno dera para construíla, pois tamén podríamos estar. Lugar, presupuesto, e se lle dixen, e compromiso de execución, estamos nesa situación que lle contei. Eu nunca dixen que a fora facer, dixen sempre que vou intentar facer. Cando me chega unha carta que espero en breve, porque queren telas adjudicadas no ano 24 rematadas no ano 25, se recibíramos ese escrito, pois, créame que leva unha alegría e posiblemente o meu objetivo en política está cumplido. Non tendo máis preguntas por escrito, sométome as que poida responder un boche e, senón, pois, contestarei no próximo pleno. Nos temos... se queres... En previsión xa para o verán, que ten pensado facer este ano, ou que temos pensado facer desde a Corporación Municipal para o bar da piscina do Río? Legalizado. Estamos nesa fase. A idea é comprar un container que cumpla cas cuestións legales. Visto que un se xoga os cuartos aquí todos os días no que poida pasar, pois hai que ser moi prudente no que se fai. O bar pode adjudicar como quiosco, e ao ser nun espacio multideportivo e de ocio está prohibida a venta de alcohol, entre outras cousas. Dudo que alguén que ir ao bar se non pode vender alcohol e non pode ter cuchipandas a todas horas porque é un quiosco. En outro tempo fixámoslo, sí. Bueno, isto tamén será unha decisión de quen colla o bar. O tema de vender alcohol ou non vendelo. Non, esa é unha decisión da lei. Non, me refiro. Eu podo decir, eu quero bar e non vendo alcohol. E se o vendo arrisco unha denuncia ou tal. O que non podemos é, nós por de precedente, non colles o bar porque vai vender alcohol. Non, nós pomos condicións. Nós pomos condicións que marca a lei, non desinvento o alcalde de lá. Non, pero vamos ver. E unha das cousas que se dicen que tiñan interés é que non lle interesa nesas condicións. Non sei, eu se dixe, non cheguei a concretar ese punto do tema da venta claro, alcohol. Non é que ese é o punto que máis lle doe, créame. Bueno, pero o ano pasado ni se sacou a subasta. O ano pasado non se sacou a subasta. Incluso. Houve xente que veu a solicitalo aquí ao Concello. Claro. E ni siquiera se lle deu a oportunidade. Ten moitas eivas. O tema do bar da piscina ten moitas eivas que hai que corrixir. E xa lle digo, unha das posibilidades que están barallando é a compra dun container que cumpla ca normativa, como que tuvemos nos baños do Entroido, só que montado un bar. E ben, homologado, cumple con todo, colócalo e adjudícalo o gobierno. Pode coller o bar da piscina e non vender alcohol ali. É vender refrescos, vender auga, vender... colocalo fora do espacio de ocio, podes vender un aire. Por eso, que sea un bar, pero non podes dalo como tal bar. Se estamos dando por feito para vender alcohol no bar da piscina, e por eso non concedemos ni siquiera a nadie que os explote, estamos prexudgando. Pois nada, de aquí a lá tomaremos decisión. Hombre, sí, porque ao final é un beneficio para todos. E para o pueblo, e para a área de Regueiro Seco. Creo. Sí, estamos de acordo. Un beneficio para xente. Claro, efectivamente, para os que vamos. É un servicio. Perfecto, pois tomo nota da medida. Dígame máis. Bueno, nos temos varios rogos e preguntas. A ver, en primeiro lugar, rogamos ao señor alcalde que deixe de facer máis de 5 xuntas de goberno ao mes, co fin de facturar, porque vemos que é o único fin. As probas me remito, no mes de febreiro fixo 5 xuntas, das que se obtiveron 1.500 euros para vostede, 500 para a señora Lidia, 500 para o señor Víctor e 500 para o señor Sergio. Un total de 3.000 euros, que é unha boa extra para pasar un trollo, claro. Seguindo o fío desto, vemos que pasa os kilómetros e as dietas de outubro, novembro e decembro. Onde gastou en dietas 320,04 en outubro, 293,37 en novembro e 106,68 en decembro. Iso fai un total de 720,09. Pero claro, por si isto non fora pouco, o máis sangrante foron os 2.031 kilómetros que fixo en outubro, que é como ir a Barcelona e volver. Entón, xa nos explicará as xestións que fixo para o noso Concello, entendemos, neste mes e nos seguintes, como de novembro, que meteu 2.914, que parece que foi vostede ao Parlamento Europeo. Que quere que lle diga? Mire, se sigue que a teima do que cobro ou non cobro, alégrome porque dicía Mario Benedetti que cando os teus opositores se equivocan, anima os que sigan a mesma teima. Estuveron ben os carteles, o alcalde cheo de billetes no Entroido, os comentarios, é certo, eu non vin a política para perder cartos, nin para facerme rico tampouco. Vin a política para que a miña familia non tiña que pagar os gastos do Concello. Se eu vou a Santiago e hai 300 kilómetros, cobros exactamente a 0,26 céntimos que é o que marca a lei.
esos que usted me dice a 0,19. Ainda era a lei, a partir de junio do ano pasado, foi cando se puxeron a 0,26. Podo asegurar que o meu coche, pode comprobar se quere, pero bueno, cada un ten o coche que quere, por 0,26 euros non circula aquilo. O que pode? O que quere? Non, teño un coche de segunda mão, como pode ter cualquier No, pero ten o que pode, non o que quere. Entonces, a partir de aí está o tema. Eu as asistencias ás xuntas de goberno, vou dicir, cando un decreta cousas, acusaba o alcalde de que facía decretos e que gobernaba por decreto. Cando o alcalde, si este mes salíron mira, para mañá teño que decirlo porque acaban de salir hoxe unha subvención e a competencia de solicitud de subvencións é da xunta de goberno. E mañá ás 12 da mañá hai que presentar a documentación dunha subvención que salió hoxe, que é de concurrencia non competitiva. Creo que é de turismo, se non me equivoco. E a quen lle corresponde eso é a xunta de goberno. Cada vez que justificamos unha subvención, e mañá creo que hai que, ayer houve que justificar dúas, é competencia da xunta de goberno. Se o alcalde se reúne co seu equipo e puxemos, eu non me comprendo, usted cree que eu non teño dereito, dicemos usted que foi unha miña xestión, vexe, vai por a calle, hoxe está a calle de Cerdeiriña levantada, a calle de Barrio acabase hoxe, a obra de frente feita, a residencia está nesta fase, non crea que se fai todo mandando papeles ou emails. Se a mí me parece... E eu o que cobro é legal. Pero, se fan máis xuntas de goberno aquí que en Ourense. Posiblemente, porque ten concejales, claro, ojalá eu tuvera, eu ojalá tuvera 6 delegados, 6 concejales delegados. O que me refiro eu que... Mire usted, cando gobernaban, houve concejales delegados neste concello, Tamara foi concejal delegado dunha área, outro tal, ao final despois o alcalde non lle deixaba fazer o que les quería, que é outro problema, podía delegar, ou ter atribucións, e fago eu por decreto, é porque son por decreto. E así me xunto co equipo porque me xunto. Non estou dispuesto a entrar nesa discusión. É dicir, mire usted... Non é unha discusión, nós simplemente lle pedimos explicacións... Non, a explicación é moi sencilla. Se me quere contéstame, se non é que estou lle contestando, claro que quero, por eso lle contesto. Podía decir que non contesto e xa está, quedaba tan mal. Non me costa, non me cae prenda ninguna. Estou no concello, cobro e creo que cobro moi pouco para o traballo que fago e para as obras que consigo. Ojalá, podíame pôr unha dedicación exclusiva que teño maioría podio facer. E saldría bastante máis caro, seguramente. Entonces, se o problema é que o alcalde cobra 1.000 euros ao mes, se ese é o gran problema do Concello de Laza, estamos aliados. Gracias a Dios, quizá cobraron menos os que estuveron no gobierno aquel bipartito. Que non é, claro, non é cobrar. Non, é cobro que cobro. Claro. Non, eu cando é eso, miro unha dieta de ir a Santiago son 26,65. Hoxe, cualquera que este nunha comunidade de montes, nun concello, dun pueblo, en cualquier historia, cando van a algún lado, eu recordo da de Castro, nunha reunión que estuve nunha asamblea, pois ia a facer os papeles Ourense por algún día, 100 euros. E xa é anos, Claro, decir, eu cobro que marca a lei, e a secretaria interveno, 26,65. Se usted vai a Santiago por 26 euros, e despois o que cobro de kilometraje non é que cobre, é que me devolven o que gastei. Solo faltaba. Sí, claro, no, pero nós o que queremos é que conste en acta que o que queremos é que lle vamos a pedir á secretaria interventora un informe detallado de cando e a donde foi vostede para realizar eses kilómetros. Se son en xestión do Concello, vostede ten que decirnos a que foi, a que foi e que xestión fixo. Eu entrego un documento á secretaria para cobralo, un documento que pode ver, e creo que xa viu algúns, no que lle poñen a que departamento, a que ciudad ou sitio, cuántos kilómetros fixen, multiplicados por 0,26 a hora. Se paguei a autovía ou non. Se fun a un parking ou non. E por 26,67 que me paga a lei de dieta. Que se como con cualquera ou fago algo, acórdase que non me chega. E a maioría das veces as gestións fanse personal, non? Pareceme tristísimo, tristísimo que comproben, porque son cuartos de todos, entonces vostede tamén ten que entender que nos pidamos explicacións, porque ao final son o diñeiro de todo o mundo e do povo. Entonces, vostede ten que entender que nos lle pidamos explicacións. Eu entendo perfectamente. Eu entendo perfectamente que vostede pide que fiscalice todo. Vostede colle ben unha interventora, pídelle o que pasou o alcalde ese mes, revisen, e se ve algún erro, dice, oye, que hai un erro, cobrou de máis ou cobrou de menos. O que non me gusta, nin a mí, nin a nai, eu teño familia, sabes, encima de todo. E é tristísimo e vergonzoso, eu teño que explicarlle ao meu fillo que pintaba un cartel na Plaza da Picota. Pero que quere insinuar o tema? Non, nada, non insinuo nada. Eu seguro que non ven a conto. Ven a conto, ven porque cada un ten que pegar das velas dele.
Pero isto é público para todo o mundo, me refiro. E faise pública, non se preocupe que vamos a publicar cada mes, para que a xente seba o que cobra o alcalde e o que gasta cada mes. Vale. E porémolo nas redes sociais para que o sepa a xente, que é moi importante. Pois é perfecto, o sea, estou totalmente de acordo. É dicir, entonces, pero pareceme triste que se non teñen outra canseira no Concello de Laza, tristemente non pintan nada aquí. Hai 50.000 problemas dos veciños, 50.000 cousas, e teñen capacidade para fiscalizar isto todo cando queiran, e o único que sí que levan criticado e levan dado caña, que o colgan nas súas redes sociales, é que o alcalde cobra menos do salario mínimo interprofesional neste Concello. Non, nas redes colgamos outras máis cousas. Sí, pero en esa insisten ustedes bastante. Entendes? E o resto non me conten películas porque o cartel e tal ten autor. E ustedes saben como a min que non é anónimo. Eu non o sei. Non sei o que quere insinuar con eso, volvo a decir, porque despois ao final non sei o que me quere entender usted. Vostede ao final equivocase, ten que pedir disculpas públicamente e baixarse. Entón, teña cuidado co que di, co que insinúa. Cando me equivoco pido disculpas, debíamos de aprender todos a falar. Pero bueno, o sea, hai que ter moito cuidado co que se di. Se que eu recordo, eu recordo xa que direi a lista das xuntas de gobernos que tiñan no goberno bipartito, meses de 4 xuntas. Pero que volvemos outra vez o de antes. Non, volvemos, o que estamos con aquí e agora, non? Claro, eu estou aquí agora. Eu tampouco podo falar. Vos vendedes a moito como que deixamos quedar os demais, en plan de que nos queremos enriquecer, non sei o que... No, pero pretendes que facer é presentar datos. Vos decides, no anterior Os datos tedelos todos, no anterior goberno facían tantas xuntas de goberno como neste. Presenta datos, di cuánto cobraba no anterior goberno, non, pero presenta e fai nos públicos, e faz unha comparativa. Digo xos, claro. No anterior goberno, xa que antes falou vostede do señor Jesús, o señor Jesús cobraba 150 euros cada xunta de goberno. 200 euros. Non, 150 euros, eu trouxen un documento, non teño aquí agora, trouxen un documento da Secretaría no cual Jesús Blanco cobraba 150 euros. Que eu non quero ir ao pasado, o pasado non é moi. É dicir, non vale acordarse do que pasou. Eu teño que ir, porque se me fai unha comparativa, mira, primeiro. Non, a comparativa fixe vostede. Non, claro. Eu vou a cobrar o mesmo que cobraba o señor Jesús Blanco Conde. E eu dixi, eu caleime, ese día caleime. No seguinte pleno, eu trouxen o documento no que ensinei. Ele cobraba diferente, sí. Mire, Jesús Blanco cobraba 150, non 250. Usted fálame dun gasto do diñeiro dos lazanos. Gasto é cando se bota aquí un ano e se cobran 100 pa nada, ou cando se cobran 1000 e se fan 20.000. Esa é a diferencia. Entende? O gasto é algo proporcional ao rendimiento. E hai quen pasa por aí que non pinta nada, estuvo aí que de adorno, esperando que lle trouxeran as cousas, importa-me o que cobrara, como se non cobrara nada. Bueno, eu penso que non está aquí non se pode defender, pode opinar. Hai que estar concejales da anterior corporación, a Tamara que se pode defender. Estar aquí pa nada, ou pa liala, ou para enfrentar os veciños, a ver, eu creo que tampouco se pode desmerecer a ninguén, non estou desmerecendo a ninguén. Estou dicindo unha realidade. Claro, ustedes poden dicir a realidade. Fixeronse outras cosas, pois como mellor vostede non está facendo, ou eles non fixeron cosas que sí que vostede está facendo. Gustaríame saber as que se fixeron, porque ainda non encontramos os resultados. Eu creo que non se pode desmerecer a ninguén. Non desmerezco a nadie. Cada un... Está acusando todo, pasouse todo o ano que estuvemos acusando ao señor Jesús Blanco Conde de que él non usaba os abogados da Deputación para defenderse. Cando vostede, iso facto, entrou no goberno seu e xa contratou unha empresa para defenderse. Efectivamente. Pero entonces, no momento que tengo que pagar 23.000 euros. Predicamos exemplo. Non contrato pagou 20.000 euros foi o Concello. Non foron vostedes particularmente. Foi o Concello. Sí, claro, como dices tú. Está mellor empleado. Ahora está descontando dinheiro. Eu non digo que está como empleado. Por que non predicamos o exemplo? Xa predicamos. Tú acabas de acusar na comunidade de Monte de Castro, pois eu como unha reunión e cobraban 100 euros por ir a Orense. Pois especifica un exemplo. Xa, tú pos exemplo, pero deixas caer así a merda sobre os demais. Tú, pos un exemplo, dícesme, en tal ano cobraban 100 euros por ir a Orense non sei onde. Tamén cobraban 50 euros por ir a Hacienda o día 6 de enero. Pero non é o meu caso, especifique o ano, especifique que estaban as... Por exemplo, puxo usted, ben. Entonces, non tire a merda así. Esta tamén non facía, non. Esta non. Eu e o meu compañero de goberno, eu meu compañero de goberno, nese ano que estuvemos no goberno, non pasamos un kilómetro de ningún sitio que fomos, de ningún. O que non pasaba
os que pasaban non eran do noso equipo de goberno, eran Non lle outros, digo eu. e acusas outros, non tires a mano, Non como feo acuso, o meu pero compañeiro, vamos a ver. pasábamos. Non acuso a naide, porque eu cando Nos entrei estamos acusando, estás tirando. non, estoulle dicindo, porque ir para nada, como dicía outro, se usted foi a algún sitio, cobre, que é o seu dereito, porque non o vai cobrar. Sí, sí. O sea, usted vai coller dinheiro da súa casa para ir a cualquier lado e gastar. Non ten sentido, non? Bueno, non sei, para gestión do Concello, non? Facémolo. Bueno, máis preguntas. Bueno, teño unha pregunta que me gustaría saber. Canto custou o menú da cea de Nadal do Concello? Hostia, ahora mesmo non sei. 1.500 euros. No, pero Porque isto hai é outra unha- cousa, non é só a cena esa. Hai unha factura Sí. de Casa Elena Souteliño que vimos de 1496. Xusto, eso. Claro, non saen, o sea, non nos saen as contas de si hai 43 traballadores no Concello, non? Mais vostede, 45. O menú saldría, pois son os, facendo así as contas, son os 33,25. Pero claro, faltaron polo menos 6 traballadores, que non foron... 37 na Que non houbo. Pois, eu xa lle falo de que polo menos... No, digo, está eso, no, pero quizá na foto non sei que pon aí, pero o tema está eso e algunha outra comida que hai de algunha comida de traballo. Non sei como hai. Vale. Ocurre, non sei o que Porque, puxa, como claro, especificou. Non se especificou pois o total da factura. Eu digo, o precio do menú da cena de Navidad dos traballadores do Concello foron 25 euros por cabeza. Claro, entón non salen as contas, porque o menú saldría a 38,35. Eu digo, houve 37 traballadores na cena, foi a 25 euros por cabeza, non recordo a quanta é a cifra, e despois había pendiente de pago algunha comida con alguén, entre elas unha co conselleiro de Medio Rural, outra co conselleiro de Cultura, Vale. Entón, agora sí que igual que salen agora, as pois, contas. ten pendientes outra que estuvo hai pouco o conselleiro de Cultura, ou outro día, non sei, con que, o directivo de Fenosa por o tema do soterramento de cableado. Non sei, eu quito a comer, sin problema. Máis preguntas. Vale. E despois, por exemplo, falando das facturas, tamén vemos unha factura con data do 12 de xaneiro de 2024 por un valor de 1.000 euros co concepto de axuda social COVID. Sí. Non sei se nos podría explicar isto, Sí, porque moi sencillo. o COVID foi no 20, Non, pero siga habendo unhas axudas da Xunta, chamanlle así, pero non é para eso, é o que, como se chama a palabreja, é un fondo de contingencias para temas sociales. Con eso crease un fondo de 1.000 euros, a factura creo que se compra en un super, dánselle bonos, ora non hai o reparto de alimentos da Cruz Vermella, e o que se lle crean son uns bonos que creo que son de 50 euros para temas de alimentación e demais. A xente, fano desde servicios sociales, é un tema que tampouco me preocupo moito do que fan, o único que o último que se acordei, sei que é deso porque dixemos de non dar o bono, pero dar os alimentos. Porque os bonos podían ir destinados a outras finalidades. Vale. Bueno, pois seguindo co tema das facturas tamén... Emergencia social, se chama deses milagros. Emerxencia social. Eso fala o que a traballadora social, que seguramente lle explica. É unha subvención que che dá a Xunta todos os anos dunha cantidad fixa e tens que justificar a final de ano. Bueno, eso, seguindo co tema das facturas, non sei se a vostede lle parece lóxico gastar 1.435 euros no bacheado cando agora vai proceder a levantar partes da calle. Entón, non sei se era mellor aforrar eses cartos, invertilos en levantar eses cachos da calle e facer máis metros de arranxo. Non lle parece? Sí, pero tiña un problema. Teño un troido con os buratos e non teño tempo de facer a obra nun troido. Así de sencillo. Tuve bastantes críticas o ano pasado por ter ser buratos nun troido, entón este ano, oye, por menos tapámoslo. Claro, pero ao final non era moi lóxico gastar eses 1.400 euros que se lle pagaron ao escabe para facer o bacheado cando se vai levantar agora partes da calle. Non exactamente, non todo exactamente esa parte, hai partes... No, porque agora vai hasta vai un trozo. Imagínome que eso irá despois hasta chegar ao bacheado que fixo... No, hai trozos que afectan o bacheado e trozos que non. Pudo compadecerse a botar de bacheado tamén aos que queren os outros pueblos. Ainda que para todos que non.
alguna cousa faremos. Quería preguntarlle, cando se lle acabou o contrato aos peóns do programa do Aprol Rural? Consultía digo. Ahora mesmo de memoria, como comprenderán, non. Porque claro, porque claro, claro, tendo en conta de que dispuña, sabes, dos peóns, bueno, se me contesta e me di cando acabou, pois... No, digo, se me dice cuál era a finalidade da pregunta, pode yo volver a decir algo. Os peóns o día que acabaron, non o sei exactamente, sei que no Entroido estaban de baixa dous deles, vale, difícil traballar con eles. No Entroido ou antes do Entroido? Antes do Entroido. Algún estuvo casi todo o tempo, pero bueno, pedimos facer. Claro, porque se dispuña, por exemplo, deses peóns co desbroce, non era necesario que pagara. Pero non dispuña de baixas métricas. De todos. De dous. E o outro estaba acoplado ao servicio de obras. O Aprol é para desbroces. Para desbroces, claro. O problema para necesidades do Concello. Non, o Aprol é para a prevención de incendios. Hai que ler esa memoria. Non hai para todo. Bueno, teño aquí tamén que queríamos poñer algo en coñecemento para que vostede lle transmita a coordinadora dos GES, que temos constancia de que, bueno, houve unha mala atención e malos modales, concretamente o día 12 de febreiro, que foi o luns de Entroido, na quenda da tarde-noite, máis menos, cando se acercaron á base por unha urxencia médica. Entón, poñémoslo en coñecemento para que, bueno, pues que se solucione, que pudo ser ao mellor un malentendido, ou unha saturación de traballo, ou o que Preguntarei aos traballadores. Díceme na quenda do día 12 de tarde-noite. Debeu ser a quenda da tarde-noite, foi o día 12 de febreiro. Bueno. Que o mellor foi un malentendido, ou, bueno, unha saturación de traballo, ou... pero, bueno, queríamos poñer en coñecemento. É cuestión de preguntar. Non temos moito máis. Extrañame, porque ter unha atención exquisita aos usuarios. Pois dígolle que temos constancia persoalmente disso. O interesante con a adhesividade da xente son as queixas. Bueno, isto, o edificio da finca das Bacallanas, que todo o mundo coñece como Mamotreto, non sei se nos podría dicir se ten garantía polo das humidades ou... e pode explicarnos que vai facer aí e como integrou na contorna a murallada esa de bloque cemento, o que tapou as vistas, por exemplo. Si patrimonio di algo ao respecto tamén. O patrimonio exigiu nos facer eso, contra o meu gusto. Se estuvo parado foi por non querer facer eso. Ao final fixemos o que exigiu o patrimonio. Unha das maiores aberracións lá en Laza hoxe. Efectivamente. O edificio vai ser unha plaza preciosa, feita en pedra toda. O que nos exigiu o patrimonio para min é unha barbaridade, pero doctores tiene a iglesia. Nós, a parte que creceu o edificio hacia a iglesia, ocupando un espacio que tiña que ser público, é unha exigencia de patrimonio. Se non se facía eso, non se facía o edificio. E hubo que facer unha modificación porque exige eso. Este emenda negouse moito a facer eso. No proxecto retranqueamos o edificio e o que nos proíbe patrimonio é precisamente retranquear o edificio e o que nos proíbe patrimonio é ensanchar o camiño. E como somos tan garantistas, pues facemos o que nos manda patrimonio, que íamos facer. E o que me dice usted de que quitar vistas, ese paramento que se fixo, o que exigiu patrimonio. Non é o que estaba previsto no seu proxecto original, senón o que exigiu patrimonio. É que vostede o dixo, parece unha aberración. A min parece un sitio que vai quedar espectacular. Non sei, bueno, verémoslo. Quería volver a preguntarlle, que xa sei que falamos disto, pero cal é a situación actual da ambulancia? Operativa. Porque, claro, no anterior pleno preguntouse polo estado da ambulancia e vostede dixo que había un real decreto do COVID polo cal lle prorrogaban a ambulancia, non? Puxémonos en contacto coa Consellería de Sanidade, na que nos atendeu un dos responsables e nos di e afirma que leva caducada dende abril do ano pasado. Non. Ese vehículo non pode ser usado e non está autorizado cos permisos pertinentes para ser utilizado como se está facendo. Ese vehículo é un vehículo de transporte sanitario. Está funcionando operativo, inmoviliza o 061. Consellería de Sanidade. Non, non salimos a nada. A norma utilizamos.
Mobilizan ese, mobilizan a Pathfinder. Os 2 vehículos operativos e cas súas inspeccións pasadas. Se ustedes teñen moito interés en que non prestemos servicio de ambulancia a xente... No, non é que non teñamos, é que estupendo. queremos que todo esté en regla. Claro. Sí. Porque ao mellor... Mira, usan a teoría O de non cuanto estar- o peor, non estar- o non usan a estar teoría de que operativo. cuanto peor, mellor. No, Están equivocados. eu creo que se está Esa non é do... Sí. O sea, queremos o beneficio de todo o mundo e ao mellor pode ter problemas incluso a persona mellor que vaya dentro da ambulancia se non está en regla ou se non está Está en operativo. regla, non se preocupa. Transportar pacientes está en regla. Non ten ningún problema. Pois eso non é o que se viene da Consellería de Sanidade. Perfecto. Imos decir, Non sei. nós non imos deixar de prestar o servicio. Sí, a mí eso parece perfecto. Se que nós non queremos que se deixe de prestar o servicio, ao contrario. Simplemente que queremos que, bueno, pues Bien. todo esté... Queremos provocar a ver se cerramos que é o ideal. Pero imos facer. Non vamos a cerrar. Volvo a repetir. Xa sei que me repito. Volvo a repetir. Se entendí na primeira. Pues parece que non, porque me está dicindo todo o Estou contrario. dicindo que usted quere do resultado final. E non vai a ser así. Vai a seguir funcionando, vai a seguir atendendo a xente. Se é que é o que queremos, oxalá. Oxalá. E máis, incluso máis. Moi bien, pues parécenos que sí, xa lle deixo os entender. Eu creo que ela se refire a que se a ambulancia ten que ter ITV pasada que a teña. Ten a ITV pasada. Me refiro, que non é bo que a ambulancia ande sin ITV. Ten a ITV pasada. É unha forma de falar. Pode mañá vela, se quere, vai ali e ve a documentación e ten a ITV pasada. Por favor. Eu sei que ten ITV pasada, sei como funciona, que funciona moi ben ese servizo, porque por mala sorte tuve que necesitarlo fai 15 días, e funciona perfectamente, pero o que se refire ela, É que penso ten unha eu, antigüedade de 10 anos, o tema do vehículo, non sei, en non está abril do ano referindo, pasado. non está Hai referindo. fórmulas para que poidan funcionar. O que a ustedes non lle interesa, pero vai funcionar. Non é que nos interese, pois penso lle estou pedindo as explicacións Estou oportunas dicindo para que está nos funcionando correctamente, non ten ningún problema. Vale, pois genial, xa está. Perfecto. E logo disto tamén queríamos rogarlle que se revisara o equipo desa ou a formación dos traballadores do GES, porque temos constancia de que non funciona concretamente, que non funciona correctamente. En concreto, o aspirador e a cánula non están en condicións dun bo uso, como tería que estar. Teño moitas dudas. Sabemos que o uso non é frecuente, pero bueno, ten que No, estar. os equipos, ten que mire, estar correcto. temos 4 desas. Pasan as revisións oportunas todos. Estamos pendientes de ter un quinto, pero con monitor. Se acaba de pedir, pero vale unha pasta. Estamos a ver porque nos ve a Consellería. Funcionan todos. Hai algún que cando lle casca unha batería ou ten un problema está en desuso. Pero hai 3 operativos. Dudo que ningún concello da provincia de Ourense teña 2. Ningún. Temos 4. Están operativos. Hai un máis no centro de salud. O que me extraña moito de que os equipos da ambulancia non estén operativos. Moito. Bueno, e por último, quixéramos lembrarlle, bueno, pues que igual é preciso señalizar que están as rúas cortadas por obras, debería poñer polo menos a mellor unhos cartéis indicando que están pechadas porque os coches entran, pero despois logo non poden sair. Perfecto. Non sei hoxe como están. Hoxe estuve na Diputación, cheguei agora un rato Na Cerdeirinha está solamente por un lado. empezaron hoxe, non sei Entón, como... claro, os coches que entran logo non poden sair. Mañá comentamos. Eu gustaríame, se pode, claro, hai unha factura do 15 de febreiro de Escabe por traballos de limpeza no Entroido, de 4.600 euros. Sí. Pero canta xente estuvo traballando, digo eu, non sei. Pois mire, un tractor é 5 traballadores. Durante os 8 Asalariados. Contratados polo Concello. Nós contratamos ya o servicio, no, o Concello non contratou a nadie. Os traballadores que limpian no Entroido, tanto os traballadores como unha máquina como tal, contrátaos, nós contratamos o servicio. Porque nós temos moitos problemas para contratar 3 traballadores ou 5 traballadores neste caso en Laza. 5 traballadores. Estiveron ata o xoves, non? Estuveron de xoves a xoves. Sí. Mira, na factura do 21 de febreiro tamén de Escabe, por limpeza e recollida de escombros en Laza, 2.949,98. Que escombros son eses? Se retiraron aquí de diante esta finca que eran os do Concello, non os da... No, perdón, minto. Os que tiñamos arriba no Toural, o que acumulamos todo o ano de escombro, cando chega unha fecha mandámoslo reciclar. Non pode ser de outra maneira. Non son os da obra, entendo. Os Entendo da que os da obra- obra os da entrarán obra é xa un problema de dentro da Seaga. partida da obra. A obra é un tema de Seaga que eu sepa levou parte de esmaco e parte escala. Nós mandámoslle sacar, nós acumulamos o escombro todo durante un ano, ou se hai moito menos, e mandámoslo a reciclar a través dunha empresa autorizada, claro.
Vale. Moi ben, non teño máis preguntas, non sei se vostedes son pregunta máis. No. Muy bien, pues pasamos a nada máis. Feito isto, levantamos a sesión.